Filipe VI reivindica o espírito de diálogo da transición fronte aos tempos de crispación e desacordo. Foi no acto de conmemoración dos 50 anos da restauración da monarquía. Filipe VI impuxolle o vélaro de ouro á raíña Dona Sofía. Tamén o expresidente Felipe González e os pais da Constitución Miguel Herrero e Miquel Roca. O presidente da Xunta foi un dos convidados ao acto celebrado no Palacio Real. Espectacular accidente esta tarde en Santiago. A condutora caeu dunha rotonda abaixo rompendo a barreira de seguridade e quedando atravesada nunha autovía. Foron 30 metros de caída. Por sorte, pasaba unha ambulancia que a atendeu no momento. Está ferida grave. E hoxe no Telexornal Serán escoitaremos a Samuel Mariño, un dos poucos sopranistas do mundo. Non tivo un camiño doado para chegar ata onde está. Debido ao ton da súa voz, foi vítima de acoso cando era neno. Pero soubo superar a adversidade e a música clásica gañou un novo referente. Filipe VI apelou o espírito de diálogo da transición fronte á polarización destes tempos. Fixo durante o acto institucional polos 50 anos da restauración da monarquía. Tamén lembrou o traballo de Xoán Carlos I, gran ausente desta cerimonia. Palacio Real, cerimonia piques de comezar no Salón do Trono. Entrégase o toisón douro, un símbolo de séculos, cando se conmemoran os 50 anos da restauración da monarquía. Ese espíritu, el de la transición, el del entendimiento, sigue siendo la base más firme sobre la que seguir construyendo el futuro de España. Felipe González dirixiuse á princesa Leonor logo de recibir a insignia. Una memoria alteza que resulta imprescindible si, como escribió García Lorca, se recuerda hacia mañana. Tamén ían recibir a condecoración a Raíña Sofía e os dous pais vivos da Constitución. Un deles, Miquel Roca, desexou estar á altura desta distinción. En caso contrario, señor, por favor, no dude en exigírmelo. Muchas gracias. Tamén Miguel Herrero Rodríguez de Miñón levou a máxima condecoración que concede a Coroa. Apelou ao seu simbolismo. Los verdaderos racionalistas saben que la más firme razón propia de los humanos tiene raíces afectivas y en este acto celebramos tanto la razón como los sentimientos. E toisón douro tamén para a nai do rei. Filipe VI agradeceulle a súa dedicación e lealdade á Coroa. Apoyando con convicción al rey Juan Carlos, mi padre, en su acertada y temprana apuesta por la apertura democrática y las libertades. Su Majestad el Rey. Dona Sofía non o agradeceu dende o atril, pero expresouse a través da emoción. O presidente da Xunta foi un dos convidados ao acto de entrega dos vélaros de ouro no Palacio Real. Para Alfonso Rueda, este recoñecemento á Raíña Sofía, a Felipe González e aos pais da Constitución é un xesto que lembra o valor da nosa historia e institucións. Rueda seguiu a cerimonia canda outros presidentes autonómicos. Despois desta cerimonia, houbo outro acto polo medio século da monarquía. Foi no Congreso. Alí o rei presidiu un coloquio sobre o papel da Coroa no tránsito á democracia. A charla estivo moderada polos xornalistas Fernando Ónega e Iñaki Gabilondo. Na súa intervención, Filipe VI subliñou que a clave de transición foi a aposta pola concordia. Dixo que a España democrática é máis que un país, que é unha idea. Una idea a la que merece la pena entregar todos y cada uno de los días de la propia vida. Y la corona, ténganlo por seguro, estará siempre a su servicio, porque en ese servicio radica su propia razón de ser. Muchas gracias. Máis asuntos que nos deixa este venres. O fiscal xeral do Estado mantén o silencio tras a condena por revelación de segredos. Na Moncloa hai un sentimento de sorpresa e indignación e insisten na inocencia de García Ortiz. Unha estrategia que para o PP é o principio dun relato para indultalo. Álvaro García Ortiz borrouse a última hora da conmemoración dos 50 anos da monarquía, pero a súa figura estaba moi presente. O ministro de Xustiza sorría cos seus compañeros de gabinete. Xusto detrás, Feijóo departía co alcalde de Madrid. A procesión en Moncloa vai por dentro, a indignación no PP a máis. O goberno insiste en defender a García Ortiz. Es inocente. Inocente, diga o que diga a sentenza. No me sale que lo diga el tribunal. E deixa esta pregunta en voz alta. Si son capaces de condenar a alguien sin pruebas, ¿qué es lo siguiente?
Toda a esquerda saiu en tromba contra o Supremo, do que alertan. Quieren de alguna manera colaborar en derribar al gobierno. Para tapar lo que está en el fondo de este asunto, que es la corrupción de la señora Ayuso. No PP elevan o ton. Tenemos un fiscal general del Estado que es un delincuente. A presidenta Ayuso... Estos hechos son propios de una dictadura. Denuncia feitos propios dunha ditadura e responsabiliza a Pedro Sánchez. El presidente va al choque para que parezca que todo está enfrentado a culpas iguales. Por eso aquí no gana nadie, todos perdemos, porque todo se rompe. Es un paso más hacia el guerracivilismo. En Génova creen que Pedro Sánchez está construindo o relato para poder indultalo. O goberno mentres xa lle busca sustituto a García Ortiz. O novo fiscal xeral debe ser un xurista de recoñecido prestixio con máis de 15 anos de exercicio efectivo na súa profesión. A dúbida está en se García Ortiz agardará pola súa remuda ou abandonará o cargo antes. O exministro José Luís Ábalos e o que foi o seu asesor Koldo García están citados o próximo xoves no Tribunal Supremo. A cita é importante. O xuiz que os investiga por presunta corrupción ten que decidir se lles modifica as medidas cautelares. Tanto a Fiscalía Anticorrupción como as acusacións populares que lidera o PP reclaman pros dous o seu ingreso en prisión provisional. En a investigación da DINA que segue a xuíza de Catarroja, hoxe prestou declaración o dono do restaurante onde ese día xantou o presidente da Generalitat Valenciana. Asegurou ante a xuíza que non escoitou as chamadas de Carlos Mazón. Tamén acudiu a declarar como a testemuña o secretario do PP de Valencia e candidato á Generalitat, Juan Francisco Pérez Llorca. Dixo que chamou a Mazón antes das 7 da tarde para preguntarlle polas inundacións de Utiel e que el lle falou dos problemas que afectaban a outra zona. E despois de quedar en liberdade con cargos polo caso das máscaras de Almería, hoxe presentou a súa renuncia ao cargo presidente da Deputación de Almería. Aureliano García di que renuncia para centrarse na súa defensa e mostrar a súa inocencia. García está acusado do cobro de comisións na compra de máscaras durante a pandemia. Un novo atraso no proxecto leva ata 2038, como pronto, a data para que estea listo o AVE entre Vigo e o Porto. Os populares galegos reclaman a axilidade ao Ministerio. Os socialistas creen que o problema está na parte portuguesa do traxecto, mentres que o BNG reparte culpas. Mal estado das vías, escasos servizos e agora un novo retraso na conexión do AVE Vigo-Porto. Este relatorio dos populares galegos ten a súa orixe, din eles, no desleixo de Sánchez con Galicia. Un retraso nas que seguramente moito ten que ver, como non, esa ausencia de orzamentos e, sobre todo, a carencia dunha planificación rigorosa do transporte ferroviario en España. Para o BNG, a liña Vigo-Porto é estratéxica, pero acusa os gobernos do PP e do PSOE de alternarse nos seus incumprimentos. Lamentablemente aquí o que vemos é como as forzas estatais se alternan na discriminación a Galiza. Faino o Partido Popular cando goberna, faino tamén o Partido Socialista. O novo retraso do estudo da saída sur de Vigo sitúa o fin das obras no 2038, 6 anos despois do previsto. No PP creen que o goberno de Sánchez só repite unha excusa, botarlle a culpa ao executivo portugués. Por suposto, sempre lle quedará ao goberno español a excusa de decir que non ve interés no goberno portugués. Seguimos estando moi por debaixo dos tempos que anunciou Portugal. É o goberno de Portugal o que non vai a cumprir o acordo inicial. O AVE reduciría o tempo de viaxe entre Vigo e Porto das 2 horas e media actuais a só 50 minutos. O Concello de Santiago aprobou este venres o pago de 2,7 millóns de euros en horas extraordinarias que tiñan sen cobrar bombeiros e policías locais da cidade desde o ano pasado. A decisión avalouse nun pleno extraordinario co apoio do BNG, Compostela Aberta e PSOE e grazas á abstención do Partido Popular e o grupo de non adscritos. O pago farase efectivo na próxima nómina e desbloquea un conflito laboral que chegou deixar Santiago sen bombeiros durante 24 horas. En a contorna de Santiago continuamos onde hoxe se produciu un espectacular accidente. Un coche caeu desde un paso elevado á autovía A54 por un desnivel duns 30 metros. A condutora e única ocupante do vehículo quedou ferida grave. A condutora, unha veciña de Santiago de 47 anos, circulaba pola estrada SC30, o novo enlace orbital da cidade. Por causas que se están investigando, perdeu o control do vehículo ao chegar á rotonda e colleuna de fronte. Co golpe levantou a barreira de protección e caeu por este desnivel duns 30 metros a autovía A54, a que une Santiago con Lugo. Un coche que circulaba pola autovía logrou esquivar o impacto.
Metros detrás viña unha ambulancia que asistiu a muller desde o primeiro momento atrapada dentro do vehículo. Os bombeiros tiveron que liberala dado o estado en que quedou o coche tras o golpe. A ferida foi trasladada ao Hospital Universitario de Santiago en estado grave. Tráfico cortou durante varias horas a autovía en dirección á capital de Galicia á altura do quilómetro 91, ata que retiraron o vehículo accidentado. Xornada complicada esta nas nosas estradas, nos accesos á cidade de Lugo. Outro accidente deixou esta mañá un falecido, un home de 82 anos e dúas mulleres feridas, unha delas grave. O coche en que viaxaba o falecido primeiro bateu de lado contra un camión e logo de fronte contra outro coche. Pasaban uns minutos das 8 da mañá cando se recibe o aviso no 112. Os que o viron alertaban xa da súa gravidade. Unha persoa atrapada e 3 coches implicados. Chegou unha cliente sobre as 8 da mañá moi temblorosa porque dicía que había unha persona atrapada, que hubiera un accidente moi grave aí, e ao poquinho xa chegou outro cliente dicindo que parecía que había un fallecido. Segundo informou Tráfico, o coche do falecido primeiro raspou contra un camión e logo bateu frontalmente contra un coche. O conductor faleceu no acto e a súa acompañante resultaba ferida grave. Tamén resultaba ferida, aínda que leve, a moza do coche contra o que bateu. E o conductor do camión resultaba ileso. O despiste sainos na carretera é o que pasa. Nada que pises o lado contrario. O accidente provocou longas retencións de tráfico. A esa hora moitos ían aos seus postos de traballo e houbo que buscar vías alternativas. Porque, ya digo, estaba cortado en ambas direcciones, tanto dirección Lugo-Orense como Orense-Lugo. O accidente foi nun tramo de curvas onde xa houbo outros accidentes. Unha zona peligrosa porque é unha curva con bajada e cando está helada. Hoxe a mí coincidiu tamén como xou algo e choveu e tal. Ata o lugar desprazáronse varias patrullas de tráfico, os bombeiros e emerxencias sanitarias. En Asturias, 2 mineiros morreron nun novo accidente nunha explotación. Aconteceu pouco antes das 5 desta tarde en Vega de Rengos, no concello de Cangas do Narcea. As primeiras hipóteses falan dun afundimento do terreo no nivel -2, a 1,5 km da boca da mina. Os servizos de rescate tardaron case 3 horas en recuperar os cadáveres. Nun primeiro momento falouse dun terceiro traballador atrapado, aínda que algunhas fontes aseguran que logrou saír polos seus medios. Conmoción en Alcira, en Valencia, tras a morte dunha nena de 6 anos despois dun tratamento nunha clínica dental. Outra paciente da mesma clínica, unha nena de 4 anos, permanece ingresada en estado grave. A clínica dental de Alcira, onde recibiu tratamento a nena que faleceu, permanece pechada ata que se esclareza o sucedido. Segundo explica a responsable da clínica, a pequena acudiu á cita médica pola mañá para facerlle unha intervención rutineira. Fue simplemente una vía para relajar a la niña y no fue una operación. Le quitamos unos dientecitos de leche y le hicimos unos empastes, no fue ninguna operación. La niña se fue de aquí perfectamente. Se empezó a encontrar mal después y no sabemos qué ha podido pasar. A nena de 6 anos ingresou en urxencias pola tarde en parada cardiorrespiratoria. Non conseguiron reanimala. Pouco antes ingresaran outra menor de 4 anos con febre e vómitos. Tamén fora atendida nesta clínica dental. Están investigando el lote de la anestesia, es que no sabemos qué ha podido pasar. A nena de 4 anos foi trasladada á UCI pediátrica do Hospital de Valencia, onde permanece ingresada. De volta en Galicia, 25 anos de prisión para Ángel Rodríguez, o home que en 2023 matara a súa exmuller diante dos seus fillos, daquela de 7 e 9 anos de idade. O asasino confesou o crime e aceptou a pena, Alejandro. Sí, o asasino, confeso, non se poderá chegar aos seus fillos durante 40 anos e tampouco poderá volver a residir en Bayona durante 30. Ademais, tamén terá que facer fronte a unha indemnización de máis de €500.000. A acusación particular nun primeiro momento pedía para el 33 anos de prisión, pero finalmente aprobou este acordo para evitar que os rapaces pasasen pola experiencia deste xuízo no que seguramente terían que rememorar todo o que aconteceu coa súa nai. Un xuízo que tiña que comezar este luns, pero finalmente quedou desconvocado. Grazas, Alejandro. A policía identificou máis dun 100 de persoas e detivo 2 nunha redada en 2 locais de copas da zona nova de Santiago. Os axentes incautáronse de pequenas cantidades de droga e varias armas brancas. Os veciños da zona queixanse da inseguridade que padecen desde hai anos na zona.
Entre as 7 e as 9 da mañá o ensanche compostelán asistiu a un dispositivo policial pouco habitual. Había como 5 furgóns, 3 ou 4 coches da local. A redada comezou neste after e continuou nun pub situado a poucos metros. Os axentes identificaron e cachearon os clientes e interviñeron pequenas cantidades de droga e varias navallas. Detiveron 2 persoas por supostamente estar en España en situación irregular. A propietaria dun dos locais séntese vítima das queixas veciñais. Yo creo que ellos hacen eso es por culpa de los vecinos que nos tienen acosados. Yo la gente mala no la dejo entrar. La gente mala hace botellón afuera y roban a los clientes. Os veciños levan anos denunciando os problemas de inseguridade nas inmediacións destes locais. Llevamos 8 años con el tema, yo tengo que abrir el negocio más tarde, vas con tu hijo y tienes de repente un altercado que 2 personas se están pegando. Hai peleas, hai xente que se está drogando, xente que se mete nos portales e amenaza a xente. Ademais, a Policía Local abriu dilixencias aos establecementos por exceder a capacidade máxima autorizada e por diversas deficiencias nas instalacións. O que ven son parte dos 41 kilos de cocaína que incautaron no porto de Marín os axentes de vixilancia aduaneira e da Garda Civil. A droga estaba agochada no sistema de refrixeración dun contedor. O barco que a transportaba procedía do Perú e fixera antes escala en Vigo. A operación segue aberta e polo momento non hai detidos. Xoias e cartos por valor de máis de 15.000 euros. Foi o que roubaron de 3 pisos en Lugo. Os investigadores intentan identificar 3 mulleres sospeitosas que captaron as cámaras de vixilancia dun portal. Entraron nas vivendas cando estaban baleiras forzando as fechaduras. Imos con outro tipo de xoia, o chocolate belga, que é case un símbolo nacional. En Bruxelas forma parte da vida diaria e tamén da súa identidade. Cada rúa do centro, a recende a cacao e turistas e locais non se resisten, María. Sí, aquí en Bruxelas hai máis de 2.000 chocolaterías. Son esta rúa na que estamos, de apenas 100 metros de longitude, contamos xa 17 tendas dedicadas ao chocolate. Nos seus escaparates podemos atopar pralinés de todas as formas, receitas tradicionais e mesmo auténticas fervenzas de chocolate belga. Iso sí, o capricho non é barato porque é difícil atopar unha caixa por menos de 20 euros e o prezo sobe en función da marca e do tamaño. Pero é que o chocolate forma parte da economía e da cultura belga. Para que se fagan unha idea, só no aeroporto de Bruxelas véndense máis de 800 toneladas ao ano. Con motivo da celebración do 25N, Día da Loita contra a Violencia Machista, a Xunta lanza esta campaña. Polo seu currículo non sei, pero pola súa... No anuncio obsérvanse actitudes de control e recreacións de escenas cotías que encerran comportamentos machistas. Esta campaña busca a implicación do conxunto da sociedade para denunciar e frear estas actitudes. A conselleira de Política Social puxo tamén hoxe en valor a concienciación e sensibilización que demostra a mocidade galega na loita contra a violencia de xénero. A delegación do Goberno entregou hoxe os premios Meninas para recoñecer as persoas e institucións que loitan contra a violencia de xénero. Entre os galardonados está a Asociación Penitenciaria Concepción Arenal e o Instituto Xesús Taboada Chivite. O Parlamento de Galicia tivo hoxe unha sesión bastante diferente das habituais. Os protagonistas foron nenos e adolescentes que ocuparon a Cámara con motivo do Día Mundial da Infancia, en colaboración con UNICEF. Representantes do Consello Autonómico da Infancia e Adolescencia tomaron nota das súas achegas para unha contorna digital segura. Sobre os dereitos da infancia na contorna digital. A obra da fotógrafa Ani Leibovich chega a Coruña. Wonderland, a mostra fotográfica máis agardada de cantas trouxo ata a cidade a Fundación Marta Ortega, abre as súas portas mañá sábado. A fotógrafa estadounidense, que está considerada o maior referente mundial do último medio século, reúne 100 impresións con persoeiros do mundo da moda, do cine, da ciencia ou da realeza. Algúnas delas inéditas ata agora. Ademais das fotos, hai proxeccións en vídeo do seu traballo no mundo do estilo e da moda. En Lugo acaba de abrir as súas portas a primeira papelería galega de estilo kawaii, é dicir, baseada na cultura popular xaponesa en que predominan os motivos e os personaxes tenros, habitualmente caracterizados en tons pastel. O seu nome, Kyoto, xa é toda unha declaración de intencións.
Trátase da primeira papelería kawaii galega que vén de abrir as súas portas en Lugo. Nos seus estantes hai centos de artigos alusivos a este estilo popular xaponés, como estosos ou mochilas con personaxes como Kuromi ou Hello Kitty. Crecí al lado de Hello Kitty y desde ahí toda la vida me gustó y dije, bueno, algún día voy a montar una tienda de Sanrio. Pero bueno, me tocó este local y como teníamos ya como el permiso de la papelería, yo dije, bueno, ya sé lo que voy a montar. No voy a montar una librería normal, sino una kawaii. Dentro da súa especialización, o negocio está diversificado. Ademais de ser unha papelería, tamén funciona como unha cafetería do mesmo estilo. Tengo chuchería para los niños cuando vienen con sus madres, compran chuches mientras que están viendo. Las madres esperan también aquí mientras que están los niños viendo toda la tienda porque es una tienda que maravilla todos los ojos de los nenos. Cafetería, papelería ou quiosco, todo zumega a tenrura propia do estilo kawaii neste novo espazo lucense. Lady Di xa está no Museo de Cera de París. Se leva posto o seu famoso vestido da vinganza, o traxe negro que luciu xusto cando o daquela príncipe Carlos confesaba que lle fora infiel. Falamos do ano 94, unha peza de roupa que se converteu en toda unha declaración de intencións e que xa é unha icona. A figura da princesa de Gales está a causar sensación polo seu realismo. E chegamos a ese punto de cada venres en que os do lugar nos sorprenden con algo distinto. Supoño que hoxe non vai ser menos. Hola, Aitana, hola, Galloso. Non teño emisión, non teño emisión, Bueno, eu non sei, querido Pablo, querida Aitana, se isto saca ou non saca os nervios, Eu estou poñendo máis nervioso ainda, ainda, É que sabes o que ocorre, querido Pablo, que esta noite temos despedida en Recantos, chicos. Estamos cunha tensión no corpo tremendamente importante. Marchan 4 dos nosos recanteiros. Se marchan os recanteiros e a primeira volta, acaba a primeira volta e 4 se nos marchan. Eu creo que a música é a mellor terapia contra os nervios. Para eso están os hogares de Lemos, para eso temos música fenomenal e ademais os nenos do UNICEF necesitan hoxe de nós. Así que aquí estamos. Contámosles agora unha historia de superación e de inspiración, a de Samuel Mariño. Na puberdade, a súa larinxe non baixou completamente, deixándolle unha voz máis aguda do habitual. Esa adversidade converteuno nun sopranista recoñecido internacionalmente. O luns actúa na Coruña. Viajando una vez por el malecón, extasiado me quedé al ver una flor perfumando el río. É Samuel Mariño, un cantante de música clásica que pasa por ser un dos poucos sopranistas do mundo. La voz del sopranista es una voz de un hombre que, como yo, que canta el registro de soprano, canta la línea del soprano. Así que canta la voz más aguda. Na súa Venezuela natal, Samuel foi capaz de converter unha adversidade na súa maior virtude. Unha voz que non se adaptaba aos canons acabou sendo a porta a un mundo de novas oportunidades. Fuimos a diferentes médicos y muchos me ofrecieron una operación de naringe, otros me ofrecieron de terapia, etcétera, etcétera. Y uno de ellos nos recomendó que por qué no guardaba mi voz así y cantaba. Chegou á música clásica con aires renovadores, non só en canto ao seu rexistro vocal, senón tamén cunha estética innovadora que transmite tanto como a propia música. ¿Por qué no tenemos que vestir de negro? ¿Por qué tenemos que ser tan estrictos en cosas así? Si yo quiero cantar en jeans o cualquier cosa, ¿por qué no? Samuel Mariño é a día de hoxe un sopranista recoñecido internacionalmente, pero o camiño non foi fácil. Na adolescencia, pola voz, foi vítima de acoso. Samuel impúxose ás adversidades e a música clásica gañou un novo referente. Este luns, o Teatro Colón da Coruña descubrirá a súa voz. Día Mundial da Televisión, unha data para lembrar o privilexio de ter unha tele que relata o que pasa no mundo na nosa lingua e ca ollada propia a dos galegos. Escollemos
Tres historias que contou a TVG nestes 40 anos. 1989, a visita do Papa Xoán Paulo II a Santiago de Compostela nas Xornadas Mundiais da Xuventude. Milleiros de galegos botáronse ás rúas para recibir o pontífice e a Televisión de Galicia fixo unha cobertura especial. A nosa tele tampouco faltou a unha data histórica pro deporte galego, o Campeonato de Liga do Depor no ano 2000. E a cultura propia sempre está no foco das nosas cámaras, que en 2018 foron os ollos que amosaron ao mundo a reapertura do Pórtico da Gloria tras anos de delicados traballos para devolverlle o seu esplendor. Mentres haxa historias que contar, aquí estará a tele. Boa fin de semana.